Decir e agradecer a extraordinaria labor que se está facendo polas brigadas contra incendios da Xunta de Galicia, apoyadas por todos os medios aéreos e terrestres. Está facendo un excelente traballo que está evitando prexuicios moi serios en propiedades e en persoas. E, polo tanto, o primeiro que temos é que manifestar a nosa satisfacción e o noso orgullo polo traballo de 7.000 persoas que están durante esta campaña traballando para disminuir a repercusión dos incendios e para solventar os incendios, a maioría deles nun tempo moi curto, e despois limitar o impacto e os danos que podan ter outros incendios máis difíciles como consecuencia do vento e de outras condicións atmosféricas máis difíciles de apagar nas primeiras horas. En segundo lugar, mostrar, por suposto, a preocupación. Unha preocupación que ten causa como consecuencia de que estamos todavía en plena campaña de incendios, queda moito traballo por facer e estamos traballando con absoluta intensidade, sendo conscientes da preocupación que debe de ter calquer goberno responsable. Preocupación por cada lume, sexa un lume por causas naturais, a preocupación evidente, pero unha preocupación moito máis intensa cando estamos ante lumes que non teñen causas naturais, senón que teñen ou ben neglixencias ou ben intencionalidade. E esa preocupación é compartida por toda a sociedade galega e por toda a sociedade española. Non podemos entender incendios por unha decisión de unha man, de unha persoa. Non podemos entender en ningún caso, nin aceptar que poda haber xente que este plantando nos bosques e no labradío de Galicia. Dito isto, evidentemente esta preocupación se intensifica aínda máis cando podemos comprobar como en concellos concretos da provincia de Ourense pois hai lumes, 12 lumes nunha semana, dos cuales 5 lumes nun fin de semana, sábado e domingo. Estou referíndome ao concello de Cualedro. Este lume, que gracias á pericia dos brigadistas, da colaboración dos veciños, podemos controlar con ventos moi fortes, un lume que avanzaba a unha media de 1 km por hora, pois se ve claramente como a intencionalidade produce os seus efectos. E quero trasladar desde aquí, primeiro, que o Goberno consciente da situación na que estamos, que vamos a seguir traballando coa maior intensidade posible e que temos que pedir, solicitar formalmente, primeiro que disminúan as posibles neglixencias e, en segundo lugar, que nos axuden a detectar e a saber quenes son os que producen os lumes. Penso que é un deber de colaboración ciudadana e, en consecuencia, solicito formalmente que nos den información,